Máis de 100 bateis deronse cita na bandeira Concello de Ribeira. Nesta regata de récord, o gran dominador volveu a ser Cabo da Cruz ao empoñerse en sete categorías. Esta fin de semana, Ribeira acolleou a celebración da bandeira Concello de Ribeira de Bateis. Unha cita na que se bateron as cifras de participación nesta quinta edición. Máis de 100 embarcacións e máis de medio millar de remeiros deronse cita nesta proba na que o equipo local competiu con 13 bateis, o seu número máis alto de embarcacións. As augas do Porto Ribeirense viviron esta nova proba da Liga Norte de Bateis, onde unha vez máis Cabo da Cruz foi o dominador. Os boirenses deixaron a súa pegada e lograron o primeiro posto nas categorías infantil, cadete, juvenil, sub-23 e absoluto masculino, e tamén na infantil e cadete feminina. O Puebla tamén sumou triunfos, xa que os alevins, tanto masculinos como femininos, impuxeronse nas súas regatas. Dous triunfos sumou tamén o Rianxo, que se subiu o máis alto do podio nas probas juvenil e sub-23 feminina. Esta última tivo un final moi apertado, xa que a embarcación rianxeira entrou primeira tan só sete décimas por diante do barco de Ribeira. Esta fin de semana a Pobra albergará unha nova xornada nesta liga norte de Bateis, que tamén pasará antes por Mugardos. O 6 de abril celebrarase en Cabana e porase o punto final o 8 de abril en Esteiro.